Imos ver agora o que é a edición proporcional en Blender. Para iso, o mellor vai ser eliminar o cubo de inicio e agregar un plano subdividido á nosa escena. Se agora pasamos a modo edición deste plano, simplemente dándolle ao tabulador, vemos os vértices nos que está subdividido. Seleccionamos un dos vértices e sen a edición proporcional activa, o que vou facer é, dándolle a G, mover ese vértice. Esta edición, se nos fixamos, afecta só ao vértice seleccionado e non afecta aos vértices que están ao seu redor. Pode ser útil en alguna situación, pero outras veces queremos que cando editemos un vértice, esa edición afecte aos seus vértices veciños. Como podemos facelo? Pois moi fácil, temos que darlle a O ou a edición proporcional, que sería este botón de aquí. Hai diferentes formas de edición proporcional. Podemos editar somente esos vértices que están conectados, que xa veremos que ás veces é moi útil. Podemos facelo proxectado dende a vista e podemos elixir a forma de como vai a ser esa afectación aos vértices veciños. Para velo, mellor é coller un exemplo con un suavizado, unha edición proporcional suavizada, vou a mover este vértice para arriba. E nos fixamos como agora non só se move un vértice, senón todos os seus vértices veciños e son afectados de xeito suave. Vamos a darlle control Z e vamos a probar outro xeito, por exemplo, o xeito esférico. Se dou a G, os vértices do seu redor son afectados segundo a forma dunha esfera, vale? Se nos fixamos, o resultado é completamente diferente. Probemos outro xeito de edición que podería ser un agudo. Vemos como podemos xerar montañas, por exemplo, ou constante, ou mesmo un aleatorio. E así poderíamos, pois, vemos que son distintas formas de traballar en modo edición e de que ao deformar un vértice, os vértices veciños se deformen ou non. Saúdos.